espero que todos Gómez aporte a Creafogar profesionalidade, experiencia e unha gama de produto moi amplio en todo o que é protección solar, rotulación. Considero relevante porque é unha forma nova e original de dar a coñecer ao público todas as profesións que están relacionadas ca decoración e con eso, con Creafogar, con facer reformas na casa, ca construción. É unha forma nova e original de poñer iso en valor e dar a coñecer. Decidimos participar en Creafogar porque nos pareceu un proxecto interesante, forma de darle visibilidade á marca e mostrarlle a xente o que facemos para o cliente final. O proceso de intervención vai se parecer ao que facemos sempre que nos chama unha persoa para que fagamos algo na súa casa, que é visitar primeiro o lugar da instalación, tomar as medidas, ver que podemos aportar, ofertar distintas solucións. En Arzúa fabricaremos o necesario según as decisións que se tomen e finalmente viremos a instalalo e deixalo todo según se falou.